O Plan Integral de Emprego da Mancomunidade do Salnés forma cada ano a máis de 100 persoas desempregadas a través de diferentes cursos. Na actualidade estase a levar a cabo a sexta edición deste plan que xa puxo en práctica 25 obradoiros. Estamos en el ecuador del Plan Integrado de Empleo, pues ya hemos desarrollado 25 cursos, quedan todavía otros 15. La participación por parte de los alumnos está siendo un éxito, la mayoría de ellos ya llevan una media de 7, 8 acciones formativas que pueden llegar hasta 11 o 12. Los perfiles salen del plan de empleo muy completos, muy competitivos de cara a la inserción laboral y bueno, estas acciones formativas se completan con las prácticas en empresa. No que vai de ano xa son 63 participantes os que conseguiron un contrato laboral. Segundo a Mancomunidade, as cifras de contratación cada ano superan o 80%. Estamos moi satisfeitos porque a reacción do sector empresarial da nosa comarca está sendo tremendamente positivo. No ecuador do proxecto levamos 63 contratos laborales para 100 alumnos e nós estamos acadando en cada un dos programas en torno ao 80% de inserción profesional. De 100 alumnos participantes conseguimos en torno a 80 contratos. Se o multiplicamos por 6 programas, pois estamos cerca de 500 contratos acadados nos nosos planes de emprego dentro dos plans integrados. Despois temos a nosa escola de hostelería, que aí temos unha inserción do 100%. É dicir, temos Un dos datos positivos desta edición é a alta participación de mulleres. No curso de carretillero que se está a realizar estes días estanse a formar 8 mozas. Hai 8 mulleres, 2 homes, o 80% dos participantes realmente nunha profesión que típicamente era masculina, pois se está dando a volta, maioritariamente se están formando mulleres. Eso é un dato moi positivo. O Plan Integrado de Emprego combina formación innovadora, como o manexo de drons ou de impresoras 3D, con formación máis básica como excavadoras ou carretillas. Para acadar tanto éxito de contratación, a Mancomunidade está en continuo contacto coas empresas para ofertar cursos segundo as demandas de emprego.